Bueno, bos días, son Berto Yáñez. O primeiro, teño que agradecer aos organizadores deste evento que me invitaran e que me deran a oportunidade aquí de falarvos de un proxecto novo que se chama Eufalo. Bueno, falarei menos tempo que Pedro, non porque se enrollara, sino porque, bueno, o meu é un proxecto moito máis, que ten moitas menos ramificacións que Blogaliza, e aparte teño a sorte de que ten vídeos, podo poñer un vídeo, estar 5 minutos mirando para vos, vosotros mirando para o vídeo, e así arreglamos. O cal, para dar unha charla sempre é un alivio. Ben, como xa dixen, son Berto Yáñez, como dixo antes tamén, non sei como se chama, pero bueno, antes de presentar isto, fixen outras cousas na rede, comentaros un poquinho o trasfondo. Hai uns anos, unha das primeiras cousas que fixen, xunto con un compañeiro que era daqui vigués, que se chama Pancho La Peña, montamos un blog que se chama Aduaneiros en Fronteiras, que despois foi unha liña de camisetas, bueno, tuvera certa relevancia aí no fraguismo tardío, xusto antes do de feito. Os responsables de que gañara o bipartito fomos nós. É algo que nunca se nos recoñecerá, pero dentro do blog fixamos unha gran presión para que acabara a fraga. Bueno, acabouse. Veo o bipartito, cagaron e dixemos a tomar por saco fora outra vez. Tamén fomos os responsables na sombra xa de que viñera Feijóo, pero bueno, eso contólo noutra... Se me invitan outro día os CAF de aquí a falar deso, xa vos lo conto con máis detalle. Bueno, despois de montar Aduaneiros, que foi desaparecendo os blogs eso, non dos restos, pero sí creouse, o sea, xusto ao final da era Fraga, creo que de algún xeito foi unha pequena explosión do galego na rede, non? Por un lado, as ferramentas de publicación de contido iban sendo cada vez máis fáciles e máis accesibles, e por outra banda, dimos conta de que non tiñamos nada que ler en galego. O sea, nos falábamos en galego, nos escribíamos en galego, pero as nosas canles de comunicación en galego eran bastante limitadas. O sea, tiñamos unha televisión pública que daba un pouco de repeluco, tiñamos un xornal que era tamén regular, e dimos conta que, gracias a internet, se non tiñamos esos medios de comunicación, podíamos creálos nós. E, efectivamente, naceu Blogaliza, naceron determinados blogs que tuveran certo éxito, certo éxito naquela época eran medicións de audiencia de 200, 300 personas ao día, que agora dan bastante risa, pero, bueno, daquela notábamos que estábamos facendo algo que a xente estaba respondendo, e a xente había unha intención de levar o galego á rede. Por eso sempre digo que o galego nunca estuvo mellor que o que está agora, por moito que digan que non se lo están cargando. Eu creo que o galego nunca estuvo en internet, nunca estuvo nas tesis, nunca estuvo en determinados ámbitos que nunca chegara antes. Pero, bueno, vámonos centrar, eso non é tampouco o tema de conversación, eso para outra. O tema é que daquela época, a final do 2005, non? Ao final do 2005 fora cando, bueno, empezara a haber máis blogs en galego, empezara a crearse un montón de fontes de información en galego, e montáramos, daquela empezaban tamén a ter fama, empezaron en Estados Unidos con DIG, as redes sociais de valoración de noticias, como se chamaba, Chuza? Non xerárquica. Non xerárquica. E, bueno, aquí en Galicia vin que había a posibilidade de montar había un montón de fontes de información, e montei Chuza, chuza.org, que supoño que moitos de vos a coñecestes, ou coñecedes, ou utilizades, ou todo eso. Bueno, Chuza tuvo bastante éxito, Chuza convertiuse nunha especie de punto de interconexión e intercambio de contidos en galego, de contidos desa rede en galego que estaba florecendo, e pouco a pouco, ao longo dos anos, gracias a Blogaliza, gracias a un montón de blogs, un montón de xente que escribía nos seus blogs, nos seus twitters, nos seus facebook, nos seu montón de sitio en galego, creo que sí, que chegamos a montar como un pequeno bastión de forza en galego da rede. Creo que a saúde do galego na rede, como adiantou antes Pedro, a miña opinión é boísima. Escríbese moito galego,
escríbese, hai de todo, o sea, non só é o galego de decir, ai, que nos están jodiendo, non, é tamén un galego positivo, proactivo. Como nos gusta. Claro, é como nos gusta que nos este jodiendo. É un galego proactivo que non se preocupa da confrontación, senón de crear cousas en galego. E sí que en xeral aínda se sigue vivindo un certo non sei como decir, sensación de optimismo co galego na rede. A pesar de que o galego na rede, a maioría das veces, agora un poquinho menos, é galego escrito, que bueno, que con eso xa hai, o sea, xa sabedes que o galego escrito, algúns escriben dun xeito, outros escriben de outro, e os que escriben dun xeito de outro pasan o día peleándose. Ainda así, peleámonos moi civilizadamente, dámonos as hostias moi bonitas. En xa todos nos levamos ben, Como xa digo, falo dese galego en positivo, ese galego optimista, ese galego que non se sinte ameazado, porque senón que está descubrindo de algún xeito un mundo novo, un mundo por descubrir con moitos sitios que colonizar, en moitos sitios onde chegar. Por exemplo, todos estes anos o traballo que se fixo de traducción, de localización, de software, de redes sociais, de un montón de historias ao galego foi increíble, xunto con ese traballo voluntario, moi parecido ao traballo da Galipedia, da Wikipedia en galego, que ten tropecentos mil entradas xa, e se fan tropecentos mil máis cada día. Bueno, fai posible que prácticamente os programas máis famosos, as redes máis famosas que utilizamos, sí que podamos consumilas en galego, non só a información que xeneramos nós ou que xeneran os nosos colegas, senón tamén a información, o interface, non? Que, bueno, para unha xente máis importante, para outra xente menos importante, pero, bueno, sempre é un paso adiante para a implantación de determinadas tecnoloxías, é moito máis fácil, é moito máis amigable se o interface está en galego. Bueno, pois foi pasando o tempo, Chuza sigue funcionando, a Galipedia, Blogaliza, bueno, prácticamente a historia aí do galego en internet casi se pode seguir máis a través da historia de Blogaliza, porque de algún xeito concentrou a maioría dos blogs que se escribían en galego. Pero, bueno, foron pasando os anos, foron pasando estes últimos 4 anos, e, bueno, as cousas cambiaron bastante. Bueno, a min Chuza foi un tema que, de feito, era un proxecto que tiña para vivir, vamos, de feito vivía da publicidade, foi posible vivir da publicidade durante un tempo, de feito agora sigo vivindo parte da publicidade, foise reducindo, non sei se é a cuestión da crisis ou de que non se gasta últimamente tanto en publicidade en internet. De feito, o tema da publicidade aquí non ven moito ao caso, pero sempre o digo porque me mola dicilo, hai un problema ca publicidade en internet en Galicia. Se te planteas vivir dunha página web, sexa Blogaliza, sexa Chuza, cando consigues ter aí non sei cantos miles de visitantes únicos ao día, sí que é posible vivir da publicidade en internet, pero en Galicia casi toda a publicidade en internet normalmente a pagaba a Xunta. Iso é moi triste, o sea, do 90% da publicidade que tuven eu nos casi 4 anos e pico que leva funcionando Chuza, o 95% desa publicidade era pública. Iso que depende? Iso é unha putada, porque depende de que se o seguinte goberno non lle interesa poñer publicidade en internet ou simplemente non considera que nestes medios sexa interesante poñer publicidade en internet, nestes medios sí, pois sí que temos un problema. Aquí todavía non hai unha forza empresarial que teña interese en publicar en medios de internet, tristemente menos en galego. Ben, todavía nos falta ese apoio, que aparte do apoio social que xa vos comento que existe, que sí que hai un montón de xente creando contidos en galego, sí que falta o apoio económico. O sea, non hai nada máis triste que vivir de subvencións. É o que realmente aquí se empezas a montar un proxecto de internet é moi probable que teñas que tirar de subvencións, despois veremos o caso de Ufalo e as subvencións, pero sí que creo que é bastante necesario que sí que as empresas galegas encontren nos medios escritos en galego, no contido escrito en galego en internet, un escaparate interesante para anunciarse, porque ao fin e ao cabo seremos moita xente, teremos un certo tempo libre para facer cousas